O PAF Transilvania de Vigo acolle mañá a actuación do grupo Dioibo. Formado en 2016, teñen xa 3 discos e un dos poucos grupos de black metal en lingua galega. 100 formas de chamar a choiva en galego e eles escolleron Dioibo, a corrente que orixina a choiva abundante. E quizáis Dioibo é outra maneira de chamar ao heavy metal. Coñecéronse no colexio, aínda que convertéronse en metaleiros moito máis tarde. Paces que había que nos molaba este rollo, que nos molaba o metal, o rock e así, pois ao final era normal que nos acabásemos xuntando e dende entón aquí seguimos, non? De non nos escuitaba isto, de feito, me acordo de ir a concertos así como pai, así, daquelas non me sentía do todo cómodo, pero se alrededor dos 14 entrou un pouco o gusanillo. Empecé tocando a guitarra clásica na Escola de Música Municipal de Vigo. A verdade é que non sei, eu creo que se me vixo o meu profesor de entón a miña técnica xa non aprobaría moito. Non son moitos os que fan este estilo de música en galego. Bueno, pues xa que era o noso a lingua na que nos comunicamos entre nós, e na que comunicamos con a maioría da xente, pois era natural compoñer en galego. Tamén desminten a falsa crenza de que o metal é música escura. Pero bueno, non, a verdade é que dentro do que cabe somos así bastante casuais, en plan, é un rollo tamén un pouco de reivindicación de, non sei, os metaleros vestimos cada uno como queremos. Dende cancións personais ata temas de crítica social, tamén incorpora a literatura galega na súa música. E así remata de chover e de caer este Dioibo. Pues así nos despedimos. Gracias como siempre por la compañía. Pasen boa tarde. Hasta mañana.